As universidades galegas estamos unidas por un desenvolvemento humano sostible e unha cidadanía global cara aos obxectivos da Axenda 2030. O sistema universitario de Galicia aspira a conseguir un mundo onde as persoas estean primeiro, onde ningunha persoa sexa deixada atrás, onde a prosperidade sexa compartida por todas as persoas e comunidades, e se respecte e conserve o planeta, onde se consolide e construa a paz baseada na xustiza e os dereitos humanos, e onde traballemos conxuntamente en asociación para construílo. A Regacut naceu fai 10 anos con esta visión, e esta é a nosa viaxe. En 1990 creouse o Sistema Universitario de Galicia, formado polas Universidades da Coruña, Santiago de Compostela e Vigo. En 1991, a cooperación galega para o desenvolvemento fortaleceuse con fitos como a fundación da Coordinadora Galega de ONGADE. En 1992, foi o primeiro convenio entre a Xunta e a Axencia Española de Cooperación Internacional para o Desenvolvemento e o xurdimento de oficinas universitarias de solidariedade e voluntariado, consolidando o compromiso das universidades galegas coa cooperación internacional. Na cooperación universitaria galega, consolidáronse servizos clave como a Oficina de Cooperación e Voluntariado da UDC e o Servizo de Participación e Integración Universitaria da USC, ambos impulsando a solidariedade e o voluntariado dende 1995. E en Vigo incorpórase o Área de Equidade e Cooperación en 2018. Durante case 25 anos, a colaboración interuniversitaria no eido da Cooperación Universitaria para o Desenvolvemento en Galicia realizouse no marco do traballo conxunto entre persoal docente e investigador, persoal de administración e servizos, e os servizos especializados das universidades. Dende 2014 téñense asinado 7 convenios que teñen financiado, pola Cooperación Galega da Xunta de Galicia, as actividades da Regacut, no eido da visibilización da cooperación universitaria para o desenvolvemento e da Axenda 2030 de Desenvolvemento Sustentable. A dirección e goberno da Regacut corresponde á comisión específica integrada por persoal docente investigador e persoal técnico e de xestión e administración e servizos das 3 universidades públicas galegas. Na UDC lidera a Oficina de Cooperación e Voluntariado. Vicerreitoría do Campus de Ferrol e Responsabilidade Social. Na USC, o Servizo de Participación e Integración Universitaria. Vicerreitoría de Estudantes e Cultura. E na UVigo, a Área de Equidade e Cooperación. Vicerreitoría de Extensión Universitaria. Traballamos en diferentes ámbitos estratégicos, que abranguen de forma integral e transversal as 5 esferas da Axenda 2030. Contribuímos a unha educación inclusiva, equitativa e de calidade. Fomentamos a xeración e transmisión de coñecemento a través de actividades de investigación, desenvolvemento e innovación que acheguen solucións aos retos e desafíos do desenvolvemento humano sustentable. Promovemos o fortalecemento da capacidade das institucións de educación superior, centros de investigación e administracións públicas nos países en vías de desenvolvemento. Impulsamos as alianzas e o traballo en rede cos axentes e actores de cooperación no eido da Cooperación Universitaria para o Desenvolvemento, Axenda 2030 e os ODS. E construímos unha cidadanía global comprometida coa transformación social, os dereitos humanos, o voluntariado, a solidariedade, a cultura da paz e o desenvolvemento humano sustentable. Nestes últimos anos conseguimos logros, entre os que destacamos: a articulación dunha rede de traballo conxunto interuniversitario, a introdución da cooperación universitaria para o desenvolvemento na axenda institucional e dos equipos de goberno das 3 universidades, o incremento da visibilización e coñecemento da cooperación universitaria para o desenvolvemento, Axenda 2030, e o ODS, entre a comunidade universitaria galega. A
A xeración de sinerxías entre o persoal docente e investigador, e persoal técnico e de xestión e administración e servizos das 3 universidades. E o establecemento de alianzas multiactor. Os principais retos da Regacut céntranse en varios aspectos clave. Reforzar a institucionalización da cooperación universitaria para o desenvolvemento e a integración da Axenda 2030 nas universidades galegas, asegurando coherencia en políticas. Consolidar a marca Regacut dentro do sistema universitario galego e de cooperación. E promover a participación activa da comunidade universitaria nas súas actividades. Tamén buscan mellorar a xestión do coñecemento e aprendizaxe derivado de estudos e avaliacións, así como consolidar unha comunidade epistémica interuniversitaria sobre a cooperación universitaria para o desenvolvemento, e os ODS. Outros desafíos inclúen armonizar o deseño, execución e avaliación de actividades nas 3 universidades, fortalecer a capacidade técnica cunha estrutura de recursos estable e dedicada exclusivamente, e fomentar unha cultura de cooperación mediante unha división eficaz do traballo que valore as capacidades de cada universidade. Ademais, priorizar construir alianzas estables con outros axentes de cooperación, administracións públicas e empresas, e mellorar a comunicación e difusión das actividades da Regacut tanto á comunidade universitaria como á cidadanía. A Axenda 2030 ten implicado unha renovación da misión da cooperación universitaria para o desenvolvemento e unha actualización dos seus valores, principios e enfoques. Estes valores, principios e enfoques susténtanse no principio ético que afirma que as persoas están en primeiro lugar, que non se pode deixar a ningunha persoa atrás e que se debe preservar o noso planeta. Queremos ser resultado dun proceso participativo e expresión da vontade colectiva, de construir en mancomún desde Galicia un futuro sustentable e digno para todas as persoas e sociedades, preservando o noso planeta para as xeracións futuras. Este é o noso desafío. O noso compromiso para esta década decisiva para a humanidade e o planeta.